O Comité de Folga e a Mesa Intersindical de Bombeiros de Galicia veñen de amosar a súa indignación ante o peche do Parque Comarcal de Ribeira, que cualifican de injustificado. O Consorcio Provincial contra Incendios e de Salvamento da Coruña desprazou os efectivos que estaban prestando servizos mínimos no Parque do Barbanza a Arteixo, provocando así o peche da instalación que dá cobertura aos concellos de Ribeira, A Pobra e Porto do Son. Critican dende o Comité o clasismo social do que está a facer gala o consorcio, privando os cidadáns de certas comarcas dun servizo esencial en beneficio de outros. Dende o inicio da folga indefinida é a terceira vez que o Parque Ribeirense vese obrigado a pechar ante a imposibilidade de garantir os servizos mínimos por parte da Administración, posto que ata o de agora ningún bombeiro exerceu o seu dereito á folga.